explicaba, por eso decía meu irmán, esta xente é traballadora popular, non están acostumados ao elefanto, nin ao chivas, nin a esta lengua. E probablemente, ao ver que alterar a súa dieta, pode ser ver alterado o seu comportamento, dalle calquera currela por aí, compra unha botella de Felipe II e agradece igual. A meu irmán, que era partidario da desaparición da diferencia de clase, estaba en Matusalén, de Panto, e máis chivas, pagaba, porque cando bebían a segunda copa, os mariñeiros volvíanse maleducados, xente encantadora, da lei, do traballo de Pontevila, da si carreirante, sempre cuesta un come merda, un morto de pau, un copo hoste, se non chegase pola vosa nea carreirana, os tres irmáns era de súa puta merda, non se aproveitado, non sei que, eu lembro-me dun Nadal, que eu cheguei bastante tarde, porque mi nai tivo ganas de conversa. Estaba meu irmán nunha esquina, acurralado polos mariñeiros, cos vasos da manga e as botellas, e servíano mentre o insultaban. Eu dixía, joder, que mal ambiente hai, eu casi non me vou meter no asunto porque igual teño que defender a meu irmán e levo unhas hostias tamén. Mirei o panorama e no fondo, na mesa da cociña, había sentado un señor de 60 anos, de aspecto agradable, moi interesante. Había máis xente por ali, para mí chamou a atención ao señor e senteime con ele. Con Luis Xastrín. E puxemos a falar con ele estivera en todas as partes do mundo, estivemos contando historias que contan os mariñeiros. Contoume as 3 subidas que fixo polo Amazonas, de Belén a Manaus, contoume unha vez cando ia poder ser a carga, que eran alimentos para animais, e que a putrefacción ali no medio ecuatorial foi tan intensa que moitos compañeros perderon o sentido do olfato. E salvouse meténdose na máquina e pasando toda a viaxe de 4 días no Ecuador ao lado da caldeira do barco. Perdeu moitísimos kilos, pero conservou o olfato, que os tían na coberta perderon. Contoume un conflicto extraordinario no porto de Moca, no Mar Vermello, que estaban descansando xurero conxelado, e a colla era de árabes, era de persoal de terra, e de todo o momento en que un mulecín chamou a oración, agarraron todos a carga, e puxéronse a facer as oracións musulmanas mentre o intenso calor e a chapa metálica do barco derretían primeiro e asaban posteriormente o xurero. E os intentos do contramestre Xila, o alemán, que quería que todo fosse sistemático e non respetaba as diferencias culturais, dándole patadas no cu, a un sábado, non sabe. E dicía, os árabes son moi fillos de puta.